Seguindo co seu labor de achegar a figura da muller e a importancia da igualdade en todos os eidos, o Concello de Boiro puxo en marcha este ano o programa Nós tamén xogamos para coñecer a realidade feminina no deporte. Mulleres deportistas que referentes dos nosos clubs, expoñendo un pouco a súa experiencia como muller no ámbito do deporte. Paralelamente, desenvolvemos unha exposición de todas esas mulleres que son referentes no noso Concello, que foron no pasado pioneiras na actividade física no ámbito da muller, que foron tamén veteranas xa e xa tuveron grandes éxitos no ámbito do deporte e tamén dando a ver as novas xeracións de deportistas do noso Concello. No programa de actividades a desenvolver polo 8M hai tamén oco para as artes escénicas. Serán as mulleres do grupo de teatro de Ámbar as encargadas de representar as paisaxes de Camil o día 11 ás 8 na Casa da Cultura. As paisaxes de Camil é unha peza escénica que mezclan moitos elementos contemporáneos e o que intenta trascender é a loita da muller contra a violencia de xénero dende o rural. A danza tamén estará presente. A Escola de Danza Cempliés levará a escena Ceibes. Será o 26 de marzo na Rúa Estatuto de Galicia a partir das 7. Ceibes é unha peza que nace como a necesidade que temos de liberación en moitos aspectos tanto da vida en xeral como da danza en particular. Queremos soltar lastre, queremos romper con esos clichés, estos estereotipos que están moi marcados na danza. Pola súa banda, a Cruz Vermella conmemorará o 8M e o 20 aniversario dos talleres de memoria cunha mostra fotográfica das súas usuarias. Unha mostra urbana de fotografías das diferentes usuarias do proxecto Talleres de Memoria das diferentes parroquias que temos no municipio. Paralelamente, o Concello está a desenvolver obradoiros sobre igualdade en colaboración cos centros educativos do municipio, así como a elaboración dun mapa do medo.